Na comunidade autónoma de Castela e León, Burgos é a capital de provincia. Con alrededor de 176.000 habitantes, é o segundo municipio máis poboado tras Valladolid. Burgos. Pero bueno, esto no lo había visto, se voy a hoy. No sé cómo hay con él, ¿eh? As evidencias arqueolóxicas amosan a existencia de asentamentos no Neolítico, Calciolítico, Idade do Bronce e Primeira Idade do Ferro. Foi corte intermitente da Coroa de Castela, dende 1930 ata o reinado dos reis católicos. Tras a decadencia española, foi capital de Castela Vella, capital sublevada durante a Guerra Civil e incluso capital de España, dende o 1 de abril ao 18 de outubro de 1939. Durante o franquismo, no século XX, experimenta unha forte industrialización, especialmente nos sectores alimentario e automotriz, con miras a explotar a súa privilexiada ubicación no centro da mitade norte peninsular. Burgos vese auspiciado así por esta industrialización. Sita nunha zona de baixa montaña, encóntrase na zona de confluencia do río Alarzón e os seus afluentes. En Burgos, entre os monumentos como o xacemento de Tapuerca, a 15 km de cidade, destaca a Catedral de Santa María, da que falaremos ao longo deste documental. A Catedral Basílica Metropolitana de Santa María é un templo catedralicio de culto católico, adicado á Virxe María. Pertence á Arquidiócesis de Burgos. A súa construción comeza no ano 1221, seguindo patróns góticos franceses. Tivo importantísimas modificacións nos séculos XV e XVI. As agullas da fachada principal dotaron o templo do seu perfil inconfundible. As últimas obras de importancia, a sacristía ou a capela de Santa Tecla, pertencen xa ao século XIII, século no que tamén modificaron as portas góticas da fachada principal. Pertencen a estilos artísticos variados, dende o propio gótico ao renacemento ou ao barroco. O deseño da fachada principal relaciónase co gótico clásico francés. As agullas caladas de influencia xermánica añadíronse no século XV. Son obras de Xoán de Colonia. Consérvanse na catedral obras de artistas extraordinarios como o reloxeiro Cristóbal Dandino, o vidrieiro Amau de Flandes, ou os pintores Alonso Sedano, Mateo Cerezo, Sebastiano Piombo ou Xoán Riz, entre outros, así como grandes escultores. O alzado interior do templo toma como referencia a Catedral de Burgues, onde os elementos decorativos e o mobiliario litúrxico do interior pertencen a estilos artísticos variados, desde o propio gótico ao renacemento ou ao barroco. Os numerosos tesouros arquitectónicos, escultóricos e pictóricos adornan o interior. Entre eles, a tumba do Cid Campeador, a súa dona Doña Ximena ou Papamoscas, estatua articulada que abre a boca ao dar as campanadas das horas. A catedral, declarada Monumento Nacional o 8 de abril de 1885, Patrimonio da Humanidade pola UNESCO o 31 de outubro de 1984, sendo así a única catedral que ten as distincións da UNESCO de xeito independente, sin estar unida ao casco histórico da cidade
como ocurre nos casos de Salamanca, Santiago de Compostela, Ávila, Córdoba, Toledo, Alcalá de Henares ou Cuenca. É ademais o templo católico de maior rango, sendo ademais o único templo que é catedral metropolitana e a vez basílica. Burgos foi convertido en sede episcopal no ano 1075 polo rei Alfonso VI, que é a autoridade do Papa Gregorio VII, quen deu unha continuidade canónica á tradición episcopal da vella diócesis de Oca, cuyo prelado figura no ano 589 como signatorio do Terceiro Concilio de Toledo en época visigótica. En 1994, a raíz do desprendemento dunha figura da fachada anos atrás, comenzan profundas labores de restauración. Lévanse investidos 30 millóns de euros converténdose nun monumento europeo que máis fondos recibiu e que máis se prolonga do tempo.